A reapertura da hostalería provocou en Pontevedra alegría e enfado a partes iguais. Por unha banda están os locais que decidiron iniciar o plan de desescalada marcado pola Xunta. Fixérono, iso sí, coas terrazas ao 50% da súa capacidade. A reapertura de momento está sendo tranquila, é verdad que o tempo tampouco axuda moito, pero bueno, clientes habituais que xa tiñan costumbre de vir por aquí, pois están vindo e a verdad que unha alegría ver a xente que responde e ver a xente da casa outra vez por aquí. No lado oposto están os que decidiron manter pechadas as súas portas, ao considerar que non é rendible traballar coas medidas marcadas pola Xunta. Esta opinión compártena tamén algúns dos que si decidiron levantar o enreixado do seu local. La reapertura mala porque una persona, dos personas, dos personas, dos personas. Y al no poder entrar gente dentro, el día no ayuda nada. Está de lluvia y hace un frío que pela. No me extraña que la mayoría no haya abierto, porque si tienen que dar comida, si tienes que comer en terraza, pues la vas a pasar canuta, no. Lo siguiente. Y es que no puedes, hace un frío que pela. Entonces, como un náufrago, estamos ahí en el medio del mar, pero si no te tiran el flotador a tiempo, cuando lo quites es pa'l tanatorio. Mestura de sentimentos tamén entre os clientes, mentres uns desbordaban felicidade con estas medidas. Muy bien, aquí disfrutando un poco después de este mes ahí en casa. Está bien, está bien. Hombre, ya tempranito ya, aquí colaborando con la hostelería. Outros mostrábanse en contra das novas restriccións. Eso es un parche, el 50% no vale para nada, si nadie abre. Está esto abierto aquí porque tienen los soportales y aquel de allí que tiene dos mesas, mira tú qué ganancia. Qué ganancia. Esto es una ruina, hombre. Se fora no verano, veía ben que abren as terrazas. Pero no inverno iso é unha estupidez, que abran as terrazas. E dentro non, co frío que fai. Iso sí, co que estaban de acordo todos os pontevedreses foi co desexo que había de volver a vivir esta imaxe. Pues ya con unas ganas bastante grandes, la verdad. Hombre, después de un mes ahí bebiendo en casa. Y ya venimos pronto para aprovechar el tiempo, que a las 5 ya se cierra. Ao menos estamos, levamos xa un mes casi, un mes, e menos podemos estar aquí fora tomando un rato cos amigos un pouco, e tomando un viño. Xa que levamos case 30 días da casa, polo menos tomar un viño. Xa ves que estamos tomando un viño. Pero un solo, máis non, eh?